vida política en Galicia, en esta administración, está tremendamente presidencializada. Na mesma figura de Feijóo. Entón, é moi curioso, porque retoma unha serie de ítems formais propios do mundo de Fraga, aínda que sexa unha figura cunha xenaloxía ben diferente de Fraga. É curioso, porque é a hiperactividade. É unha figura hiperactiva que está sempre a emerxencia, moi rápido, resolve as cousas rápidas, que, perdón, isto vense a soster sobre o gran mito, perdón, no que se apoia Feijóo, que é o mito do xestor, non? Que iso é un tema que vos seguramente podedes cuestionar moito máis, é realmente a falacia da cousa pública como unha cuestión de xestión e xestión ainda por riba na súa acepción empresarial. Bueno, pois efectivamente, o vos xestor é un xestor hiperactivo, non? Que vai rápido dun lado para outro. E por riba de todo, esa figura contén en sí unha especie de virus tremendamente perigoso, porque esa figura, esa idea do xestor leva implícito que está en certo nivel de autoritarismo, para ir rápido, para poder decidir, para non perder o tempo. Non? Entón, eso é como el consiga o seu consentimento da súa figura pública. Efectivamente, entón, dentro deso que é o Parlamento? Un trámite, é un trámite que lle produce fricción a súa acción de goberno en tempos de urxencia. E, polo tanto, entón, é un trámite engorroso.